Para peixe fresco Vigo, para Percebes Cedeira, para Choco Redondela, para Cafés Viro Pereira. Aquí ten, reverendo. Que é isto, Miro? Unha xentileza da casa. Nos suizos somos de así. Pero se son osos de oliva. Noutros bares poñen olivas en oso, aquí poñemos osos en oliva. Tira como está por callada, anda. De tirar nada, todo se recicla. Xeran na ensalada rusa. Tráeme outra cousa calquera. Calquera non. Que non sexa ensalada rusa. Quero unhas luras, eminencia. Están frescas. Non van estar frescas. Non hai nin 20 días que as teño. Dame unha bolsa de patacas fritas. Xa, para ver se lle toca o premio, non? Non, para ver se non me toca unha intoxicación. Cagavirutas. Mira, toda a louza sucia que xuntamos. Si, canto me darán por ela? Querela vender. Millor vendela que fregala, non? E por que temos que fregar a louza a man? Por culpa deses cochos que emporcan todo. Por culpa túa, por non querer mercar unha máquina lavalouza nova. E para que queremos unha nova, se temos aquí unha vella? Porque a vella está avariada, Einstein. Ese é un detalle sin importancia. Con xeito todos a maña. Agora vas ver. Miro! O técnico dixo que non ten remedio, que só está para tirar. Non tiro coas luras, que son pequenas, vou tirar con ese trebello co grande que é. Pois avariado non serve para nada. Sí, vale para guardar a enciclopedia. Arriba molesta. Aquí o bar suizo. Diga. Miro, pregúntalle a Balbina se quere un microondas novo. E por que lle das unha calquera e non a min? Balbina non é unha calquera, é a tua muller. Pero ti calquera excusa boa, con tal de non darmo. Dixe que me tocou nunha caixa de galletas. Apenas foi que non me tocase un xardineiro. Quen é Miro? Miña nai, que quere un xardineiro. Que vergonza. Os seus anos que un xardineiro. Non podía pedir un dentista que gaña máis. Quererá un xardineiro para que lle corte a erva da casa. E non sabes ti o que cobran. Xa, pero non saben poñer empastes. Claro que, téndote a ti, Miriño, para que necesito eu un xardineiro? Era che boa. Non quererá que lle vaya a cortar a erva. E non vas ir? Sí, a cortarlle o bigote. Miro! Que? Vasme dar esa bolsa de patacas ou non? Tome, padre. Gracias, Balbina. Se non fose por ti, hai tempo que este bar estaría pechado. E se non fose pola Virxe do Carme, tamén pecharía a igrexa. Así que non se dea tantos aires. Miro. Oh, premio. Un xogo de cazolas. Ala. Que sorte. Coas ganas que tiña eu dun xogo de cazolas. Oh, agora dache pola cociña. Non, pola música. Eu sempre quixen tocar a batería nunha orquestra. Para, home. Pero nesta casa non hai sensibilidade artística. Hola. Hola. Sorride. Esa cámara. Acaba de tocarme no súper. A min o único que me toca no súper é pagar. Mola, Todos os parvos teñen sorte. Non todos, Pereira. Ai non, póñame un exemplo. Millor non diga nada. Xa está lista. Toma, de recordo. Ata logo. Sí, para recordar que a todo mundo lle tocan cousas menos a min. A Nicanor, a miña nai, a Paula. E agora mesmo vou facer eu un sorteo, Miriño. A ver se che toca o premio, Di un número do 1 ao 10. O 12. Premio! En serio, tocoume? Sí, a ti e só a ti. Ala, a fregar. Me cajo no mundo para un premio que me toca. Hola! Uf, mira que temos choio na oficina. Menos mal que eu ainda non fun por ali. Antón, este mes tedes algún sorteo na caixa? Pois sí. E vaste dar o premio a ti mesmo. Eu nunca faría algo así. Sí, sería moi feo. Pero podes facer que lle toque a un amigo, a un cuñado. Sí, pero hai que acertar unhas preguntas de cultura xeral. Cultura a min. Pregunta. A ver, de que cor é o cabalo branco de Santiago? Pois será negro, ou verde, ou azul. É iso que máis ten. A cor é o de menos. Ou este racista. Cuñado, o teu talento é como o teu xamón. Igual de valioso. Igual de escaso. A ver se os sacas por aí que se vexan, Sácame guapo,
Os milagres en Lourdes, tuto. O horóscopo di que vai aparecer o meu príncipe azul. Hola, Pichurri! Supoño que o horóscopo non se refire a isto. Mira pistis, a ver se di algo do meu salto a fama. Do teu salto a fama? Vou facer unha proba para unha peli. Sí, con Jean-Claude Van Damme. Fuaca! Non, algo máis artístico. Pois as pelis dese tipo non terán arte, pero está forrado. Os cartos non son o máis importante para min. Xa, tes un papel pequeno nunha peli cutre. Bo, aquí di que esta semana poderás superar calquera proba. Deixa pasar, Julia Roberts, que ven, Paula Barreiro. É o personaxe perfecto para min. E de que tes que facer? Levarlle os cafés á protagonista? Non, fago de presentadora dun noticiario sensacionalista. Deses nos que todos son crimes e barbaridades. Eu podo te axudar a preparar a proba. Ai, valle cortar o pescozo a alguén. A ti. Nesta revista tes asasinos extraterrestres a esgalla. En esta, bótalles un ollo. Pois é boa idea, para ensaiar e irme metendo no papel. Se queres, fagoche unha selección e subochas. Vale, toma a túa foto. Ben. A que parece un famoso. Ti pareces, pero eu vou no ser. Que, Mónica, tes plan pra noite? Sí, quedar na casa, para non ter que aturar bardallas como a ti. Non, se aínda vai resultar que non che gusto. A ver se vai ser iso. Miro, aquí te a túa rifa. Unha rifa. Que pasa? Agora botas as sortes se che paga ou non? Non, tesme que pagar como sempre. Se como sempre, entón non che pago. Quedo cho deber. Ai. A rifa é pro sorteo dunha viaxe a Mallorca. Unha viaxe a Mallorca? Cortesía da empresa. Por cada caixa de bebidas, unha rifa. Así que xa sabes, cantas máis caixas, máis posibilidades tes de viaxar. Unha viaxe a Mallorca. Ven as pirámides e iso. As pirámides están en Exipto, cuñado, non en Mallorca. Claro, por iso ninguén quere ir a Mallorca. Pero se Mallorca é unha maravilla, Burricán. Unha illa chea de praias e de discotecas para xente guapa. Daquela a ti non te van deixar entrar. Mona, co feo que es. Se vou acompañado dun tipo como a ti, seguro que sí, Pode ser. Miro, pasaríamos as noites bailando de festa en festa, rodeados de mozas. E que fago con Balbina? Pechada no armario do hotel? O carallo, cuñado, aquí ninguén falou de levar a Balbina, Iso é porque non lle preguntaches a ela. Se Balbina vai contigo, non vai parar de mirar o que fan nos bares e nos restaurantes. E vai volver con 1000 ideas para que traballes máis. Mais que un premio sería un castigo. Millor que non saiba nada logo. Ei, pero abre a rifa, se non hai premio non hai viaxe. Sí. A ver. Outro día será cando a ti che tocará. Vou chamar a Paspallás. Vas a reclamar? Non. Voulle dicir que me manda agora mesmo un camión de caixas de refrescos. Espera, cuñado, pensa, Por moitas caixas que compres se cadra o premio non che toca nunca. Aquí o di ben claro. Outro día será cando a ti che tocará. Iso é o que poñen todas as rifas que non levan premio para que siga xogando. Entón non hai viaxe, me cajo no bután. Oh, claro que hai, miro, todas as que queiras. Ai, sí. Cos 1000 euros que tes na caixa, podemos ir como 2 marajás a Mallorca. Cos 1000 euros que tes. Gastando cartos, xa non hai tantas ganas de ir bandallo. Cuñado, se non nos gastas ti, vai nos fundir Balbina en calquera carallada, Sí. Aí ven. Ata logo. Ata logo, cuñado. Chao. Ainda non fregache la louza, mira. É que estivo aquí entón mareando. Debería sacar os cartos que temos na caixa de aforros e poñer unha máquina a lavalouza hoxe mesmo. Antón tiña razón, me cajo no deterxente. Se non fago algo, esta inconsciente vai depilar os meus aforros. Sí, guapa, sí. A Mallorca. Ajá. No mellor hotel. Para 2 persoas. Sí. Unha semana non. 10 días. Hotel de 5 estrelas, naturalmente. 1000 euros. Perfecto. Faga a reserva a nome de... Cantos? Sí. Ajá. Pase pola caixa cando queira. Aquí estamos para servilo. E coidar dos seus aforros. Ata logo. Un cliente. Xa vexo que está traballando para variar. Sen que sirva de precedente.
Era broma, xefe. Póñome o día estes expedientes. O que vostede diga, señor Gutiérrez. E revisen as hipotecas. Ainda lles podemos subir os intereses un puntiño a eses todos que compran un piso. Claro. A ver se a xente vai pensar que aquí regalamos los cartos, Ala. Vai tocalo berimbao, Gutiérrez do carallo. A ver se podo chamar tranquilo a axencia e concretar. Eses expedientes vai cho revisar tua tía. Que dicías? Agora mesmo me poño con eses expedientes. Peláez, ti... Xa vexo que o xefe che colocou o chollo dos expedientes. E a revisión das hipotecas. Ui, tantas responsabilidades. Malo, iso é que confía en ti. Pois os 10 días que pase en Mallorca non vai poder confiar en min, senón en ti. Marchas para Mallorca? Miro, ten 1000 euros aforrados e non sabe que facer con eles. Xa, e ti deches a idea de que che pagas unhas vacacións. A min ideas non me faltan, xa sabes. Paseos en iate, caldeirada de lagosta, festas... Por recomendación médica, non? Ben pensado, Peláez. Pido unha baixa e así non gasto os días de vacacións. É que tes desta vez? Oi, dalle un pouco de variedade, porque gripes xa levas polo menos 8 este ano. Sí, home, sí, xa pensarei algo. Que tanto expediente deprime. Claro, iso mesmo. O que? Alerxa aos expedientes? Non, burricán, depresión. O estrés, o traballo, as responsabilidades, todas esas cousas que pasan nesta oficina. En fin, que, Peláez, veña, que teño que facer unha chamada importante. Sí, guapa, falábamos desa viaxe a Mallorca. Marquei as noticias máis importantes cun lápis vermello, Bota o xefe pola ventá despois de serralo en anaquiños. Será burro? Desde logo, para que o serraría se o ia tirar despois? Xa son ganas de currar polo morro. Demasiado heavy. A xente que busca estas revistas quere emocións fortes. Pois que fagan paracaidismo. Con tantos escrúpulos non vas pasar a proba, Tes razón. En fin, todo sexa polo papel. A ver esta. Sangue no centro comercial. Iso, sangue, canto máis mellor. 3 clientas e un garda de seguridade morren esmagados nas pelexas das rebaixas. Só 3 clientas e un garda? Un personaxe así ten que saber adornalo un pouquiño, sen cortarse. Hoxe comezamos cunha noticia de impacto. 300 clientes e 12 gardas de seguridade morren esmagados nun centro comercial. Aí falaches. Xa ves o que llevas collendo o truquiño o traballo de informar, Gustouche? Co marea. Ti sigue por aí e xa verás como o papel é teu. Boas, abogado. Estabas aquí. Botándolle un cable á súa filla. Collinche o xornal abaixo, anótamo. Este mes as accións da banca van ser a bomba. A bomba terá vostede na casa. Na casa, unha bomba? Sí, está a piques de estoupar. A súa filla chegará a Hollywood. Hai unha bomba no edificio. Unha bomba. Unha bomba? Hai bombas en todos os edificios da rúa. E o lume está a espallarse por toda a vila. Veña, filla, corre! Hai que sair pitando. Papá chamou Roy e dixo... Papá, que faz? Salvar a miña colección de discos dos Beatles. Veña, bule antes de que estoupe. Antes de que estoupe, que? A bomba! Como podes estar tan tranquila lendo unha revista? Avisache os veciños. Agora mesmo. Atención, veciños, meu pai está como unha cabra. Non digas parvadas, imos saltar polo aire. Aquí non hai bomba ningunha, papá. Non, ti berras. Hai unha bomba cando non hai bomba. E se hai unha bomba, que berras? Era a retransmisión en directo do estoupido dunha bomba en Chicago. Estaba ensaiando. Non podías ensaiar que a retransmisión dun partido do Celta. Non, é para unha proba de cine. É para un papel de presentadora de noticias sensacionalistas. Por unha vez alégrome que fagas teatro, pero a próxima vez avisa. E cando ensaios na casa, faino con noticias menos alarmantes. Imposible. Para este papel necesito sangue, mortos extraterrestres. E logo din que a bolsa dá sustos. Ata logo. Un prato menos. Mónica, onde poño isto? No lixo, co resto da louza que rompeu hoxe. E para iso freguei, para botarlo no lixo. E para que nos serve un prato así?
Para poñer medias racións. Será maravilloso. Mira, nena, mira que praias, Marchas a Mallorca? Non, quen puidera, só fisgaba. Antón, estiven pensando na viaxe. Sí, e que decidiches? Nada, xa sabes que eu son algo indeciso. Nunca sei se cortar primeiro as uñas do pé direito ou do pé esquerdo. Pois anímate, home. É que se as corto agora, vanme quedar frouxos os zapatos. Xa decidín eu por ti. Polas uñas dos pés non te preocupes. Se che medran, é sinal de que andas ben de calcio. E sobre a viaxe? Todo preparado. O paquete inclúe avión, hotel de luxo e paseos en barco de vela. Ai, sí, polas augas do Antártico. Sí, en Mallorca está no Mediterráneo, cuñado. Ese é un detalle sin importancia. Unha vez que xa estás de paseo... Ñocos, 1.000 euros que tes na conta, imos pasar 10 días como a sultáns. E aínda a sobrar algo para lle mercar unhas ensaimadas a Balbina. Unha soa. Non quero tirar cos cartos. Vou falar con ela. Cuñado, que lle vas dicir? Todo menos o da ensaimada. Quero que sexa unha sorpresa. Se lle dixe a Balbina que imos de vacacións, bótate da casa. Se me bota de días, que máis ten? Estamos en Mallorca, non? Bótate para sempre, Paspán. Non, dille que vas a Mallorca a facer un curso de empresarios. De empresarios da construción. De empresarios da hostalería. Ti tes un bar, cuñado. Ah, claro. Entón dígolle que vou para ensinarlles como se fai o café sin café, aproveitando as mondas das patacas. Ti non vas a ensinar nada, Paspán. Ti vas a aprender. Aprender? E vai creer unha mentira así? Claro, vai estar encantada de que coñezas novas técnicas. Ah. Que técnicas son esas? Pois técnicas que ti debes ir repasando, como, por exemplo, servir unha cervexa, poñer unha necoriña... Ala, vai practicando, Hola, cariño. Ropiches moitas cuncas fregando a louza, miriño. Non, a min dánseme millor os pratos. Estar sen unha máquina para fregar a louza vai nos sair por un ollo da cara. Anda, dóbrame isto. Pero fai no ben, home. Se o fago ben, vasme mandar dobrar outro. Pois serás tú, Zaro. A ver, así. Que ignorantes son, verdade? Pois, mira, máis ben si. Se cadra debería facer un curso de hostalería. Xa vai sendo hora de que aprendas a levar un bar. Podería perfeccionar os meus coñecementos. Para perfeccionar coñecementos, hai que ter coñecementos, miriño. En serio que queres estudiar? É o que máis me gusta, estudiar. Pero iso require esforzo, Miro. Ti sabe lo que é o esforzo? Sí, e se hai que pasar unha semana nun hotel con piscina, sacrifícome. Nun hotel con piscina? Ou sen piscina. Eu nunca tiven o vicio de bañarme. En fin, pois se queres estudiar, tes todo o meu apoio. Sí, estarías disposta a atender o bar mentre eu estou por aí estudiando? Eu xa atendo o bar mentre ti estás por aí rañando o bandullo. Vou facer as maletas. Que maletas nin que gaitas? Para estas cousas o mellor é sair da casa, a América, ou aínda máis lonxe, a Mallorca. Na casa podes te perfeccionar dabondo. Toma. Empeza a estudiar. Eu non dicía isto. Se en vez de técnicas de hostalería moderna prefires contabilidade financeira, cambiocho. Non se entende nada. Está en inglés. A ver... Está do revés. Para facer prácticas, pásalle o ferro a eses manteis. Tigre. O ferro voullo pasar o miñoca ese. Vai e dille que queres estudiar, cuñado. Me cajo no coudo, carallo. Se non corto o céspede, vanme saír elefantes. Sempre pode montar un zoo. E falando de bechos, Miro non lle pode facer ese traballo. Miro non vale para nada do campo. Nin para as da cidade, señora Carme, nin para as da cidade. Vostede gañou o ceo criando ese elemento. Eu gañei unha batería de cociña nas patacas fritas. Eu gañei un microondas cas galletas. Xa, pero que lle viña ben. É un cortacéspede en condicións deses modernos. Exactamente. Ou un home fortachón para empurrar no que ten. Tamén.
Pois acaba de atopalo. E cree que poderá? Eu? Sí. A ver ese trebello. A ver, aquí o ten. Pero mire que custa un mundo empurralo. Parvada, señora Carme. Eu sonlle todo fibra. E ademais, conto coa forza que dan a fe e a divina providencia. O lupago. A divina providencia xa non é o que era. Ei, cuñado. Que, todo resolto? Non imos a Mallorca, mona. E logo non funcionou o do curso? Sí, a Balbina fíxelle moita ilusión que estudiase. Ah, daquela, todo en marcha. Sí, en marcha atrás. Gracias ás túas ideas, teño que estudiar este libro. Xa, pois pensaremos noutra estrategia. Agora non imos quedar sen viaxe. Xa fixemos as reservas. Aquí o bar suizo, diga. Hola, Miro, son Tuto. Sabías que o xornal sorteou uns teléfonos móviles moi chulos entre os quiosqueiros? E tocoume un. Ti non és quiosqueiro. E ti non és de Ribadavia. Ah, que mola, Moi bonito, sí, moi bonito. Mira que musiquiñas ten. Sí, pero... rock, sí, boleros, vale. paso dobre. Toto, queres parar con iso? Así non podo pensar. De balde, por mandar un cupón. Estamos en contacto. Xa estuve ata aquí de tanto sorteo. Porque a mí nunca me toca nada. Iso digo eu, cuñado. Mío, claro. Por que a ti non che toca algo? Iso é o que eu digo. Ainda que sexa medio queixo de bola. Non, vai che tocar algo mellor. Sí, un queixo de bola inteiro. Unha viaxe a Mallorca. En serio? E cando é o sorteo? Nunca. Nunca. É un sorteo un pouco raro, pero caso é levar o premio. Non, home, iso é o que lle imos dicir a Balbina. E en que lle digo que me tocou? Non sei, nas cervexas. E se me pide billete do sorteo, que? Dizlle que a viaxe me tocou a min. Ui, xefe, sabía que cando está preparando algunha mangancha se lle poñen as orellas coloradas? Eu non preparo nada. O premio tocoulle a el. Tocouche un premio? Que sorte. Porque sería sorte, non si? O método é o de menos. O caso é levar o premio. E todo nos últimos 5 minutos. Pois sí, foi todo legal. Tocoume unha viaxe a Mallorca. Por iso ando con este folleto. Sí, xa. Cuñado, o importante é ir a Mallorca, non quen levou o premio. Dicimos a Balbina que me tocou a min para evitar problemas. Unha viaxe por valor de 1.000 euros. E cando Balbina se decate de que casualmente faltan 1.000 euros na conta, que? Ela non é tan parva como ese pelandrán que atende no bar suizo. O pelandrán da suizo es ti. Non cambies de tema e contesta a miña pregunta, cacatúa. Cando Balbina se decate, ti xa estarás de volta. E a semana tomando sangría e paseando en iate non xa quita ninguén. Sí, é tan contento. Non, nada de alegrías. Ah, non? Non, imoslle dicir a Balbina que eu estou moi triste, porque en Mallorca foi precisamente onde coñecín a Charo. Non teño ganas de ir, por se os recordos me amargan a viaxe, e que vou renunciar ao premio. Ala. Imos quedar na casa por culpa de Charo. Esa lurpia. Que non, todo cambia se ti me acompañas, pois para sacarme a pasear, animarme. Eu sempre fui moi animado. Ei, escoita, cuidado que... Balbina, eu hoxe non como, como que non? Se di que non come, que non come. Pero unha vez nos libramos del... É que... estou algo baixo. Estás? Es baixo, miñoca. Que tes? Pois non sei se será o tempo, o estrés ou que ando deprimido, pero non teño ganas de facer nada. Pasouche algo? As desgracias veñen cando non se esperan. Tocoume unha viaxe a Mallorca nun sorteo. E iso é unha desgracia? A vida é así de cruel. Vaya. Se estás tan mal, cancelamos a viaxe andando. Non digas parvadas, cuñado. Ai, que triste estou. Logo falamos, E ti non fales demais, súbeme algo de comer. Ala. Como van esos estudios, señor Pereira? Aprendeu algo? Sí, mira. Capítulo 1, páxina 20. Capítulo 2, páxina 33. Que capítulo ven despois? Capítulo 3, páxina 55. O índice non ten que aprendelo. Eu son un perfeccionista. E Antón non come hoxe no bar? Non,
Dixo que andaba sen ganas. Sen ganas de qué? Porque de enredar nunca lle faltan. Oxe que lle tiño unhas gambas. Se cadro el non o sabía. Miro, anda, súbelle unhas gambiñas a Antón. Gambas? E como vai comer gambas un home que está tan comprimido? Deprimido. Así alégrase. Ti sabe lo que é ser xeneroso? Sí, unha deparvación como outra calquera. Anda, anda, cala. E mira un pouco polo teu cuñado. Estes bechos estaban boísimos, Con que non tiñas fame? Chegas a ter? Era parte do plan para enganar a Balbina. Quedou ben claro o que lle tes que dicir. Sí, que non queres ir a Mallorca para non lembrar a Lurpia de Charo. Ben. E que só de pensar nela xa estás reprimido. Deprimido, Pero que se eu te acompaño, a cousa cambia. Facer a viaxe é o que máis me convén. O que máis me convén a min, non a ti, Xa, para superar ese recordo tan negro. Sí, ti dillo así, como facéndome un favor. Miro, lembra que a viaxe me tocou nun sorteo do xampú rumboso. Fas ben en usar rumboso. Eche moi bo para a memoria. Cuñado, o xampú é para a cabeza. E onde está a memoria, listo? Todas esas vitaminas do xampú vanlle moi ben ao cerebro. O malo é que sabe fatal. Non me digas que bebe o xampú. É que esperabas? Que yo botase o pelo? Socorro! Axuda! Que foi iso? Socorro, lume! Lume onde? Non preguntes se corre, mona! Pero... Onde vas, papá? Onde vou ir? Buscar os bombeiros? Acabas de dicir que hai lume na casa. Estaba ensaiando. Para a proba. Anda, pasa e sigue dormindo a sesta. Estes titiriteiros van a acabar comigo. Paciencia, abogado. Xa. Vinte páxinas para falar de hixiene. Moito ten que lavarse a xente, mi madriña. Os que somos limpos non temos que andar lavando as mans todos os días. Así que era iso. Gañou unha viaxe a Mallorca e acordouse de Charo. Pobre Antonciño. Sí, pobre. Se escoitas un disparo, xa sabes de onde ven. Non sexas bruto. Ademais, el non ten escopeta. Se me ven pedir, non xa podo negar. Para iso é da familia. Temos que facer algo para animalo. Iso é o que me dixo Antón que tiña que dicir eu. Pero como xa o dixeches ti... Que? Nada. Que eu ben sei o que lle convén a Antón. Que vas a ver ti? Nin sequera és capaz de recordar 3 palabras dese libro. Ai, non. Xa sei 4. Para Laura con amor. Vas progresando. Xa sabe la dedicatoria. E sei máis, O que hai que facer é levar a Antón a Mallorca polas orellas. Obrigalo. Se cadra ali atopa unha moza que lle levante o ánimo. Pois non é mala idea. O malo é se vai soiño e queda encerrado no hotel. Sí, tería que acompañalo a alguén para sacalo de paseo e todo iso. Alguén responsable, cariñoso, calvo, con bigote. Farías iso por Antón? A min non me apetece moito ir a Mallorca, que nin ten pirámides nin nada, pero por facerlle o favor. Agora resulta que, ademais de ter algo de cerebro, tamén tes sentimentos. Imos facer así. Tería que levar algo de cartos para iso tan típico dali, as sardiñadas. As ensaimadas, miriño. Na conta da caixa temos 1000 euros. Pensaba mercar unha máquina a lavalouza nova con eles, pero pode esperar. Isto é máis importante. Ai, non parecía que o de Charo lle afectase tanto. As aparencias enganan moito. Sí, tampouco parecía que ti foses capaz de pensar. Eu, desde que tomo todas as mañás un pouco dese xampú con vitaminas, teño a cabeza como máis... Vitaminada. Debe ser iso. Santos, sabe la última? Que pasa? O xefe quere que lle leves un café? Quere que cambiemos o sistema informático, que fagamos inventario e limpeza de arquivos. Un momento. Hola, cuñado. Sí. Que? O peixe picou no engado? Non, home, non falo de troitas. Falo de Balbina. Non, miro, Balbina non come miñocas. O engado do que falo é a miña depresión.
Claro, para facer a viaxe a Mallorca. Xa vexo que non vou poder contar contigo. Cala, queres... Non, miro, non cho digo a ti, digo yo a este Paspán. Sí, claro, home, o hotel e o avión xa están reservados. Ala, chao. Así que o xefe quere poñer a oficina patas para arriba, eh? Sí. E cando vai ser iso? A semana que ven. Sí, señor. Gutiérrez é un tipo que sabe. Que sabe amolar os que non imos a Mallorca. Moito tes que aprender, Peláez. Co fácil que é pedir unha baixa. Yo, falando de piscinas... Eu non dixo nada de piscinas, Ves como tes moito que aprender? Que che parece este bañador, Para a piscina? Non, para facer inventario. Vi o xornal. Un señor caeu dun terceiro piso e rompeu unha perna. Iso non é nada. Home, puido caer dun 10º, pero para susto chegoulle ben. Se queres noticias fortes, fala con Paula. Está facendo un máster. Ah, prepara esa proba de cine. Menos mal que sae hoxe. Un día máis ensaiando na casa e téñeme que ingresar. Pois acabes a tila, que agora lle traio outra. Mira, teño os nervios na flor da pel dos sustos que me dan. Perdoa, Pedro, non pensei que... Malvina, que ando moi sensible. Será mellor que marche xa para o despacho. Os asasinos de verdade son bastante máis pacíficos que vós. Xa me dixo Pereira que ia marchar a Mallorca. Ai, sí, vai acompañar a Antón. Cos cartos da lavalouza, seguro. Total para fregarse hasta Mónica. Non, a viaxe tocoulle a Antón nun sorteo. Sí, iso que che contan a ti. Antón non quería ir só, e Miro ofreceuse a acompañalo. Oh, que home tan bo. Ir a Mallorca foi toda a vida un sacrificio. Antonciño necesita que miren por el e que lle dean ánimos. Xa, entón Pereira vai en misión humanitaria. Pois mira, algo así. A min isto só me mangancha. Oi, ti sempre desconfiando. E deixa, que xa frego eu. Un café rápido agora que Miro está na panadería. Sabía que a Antón lle tocou unha viaxe a Mallorca? Non. E que vai levar con el o señor Pereira? Estupendo. Uns diñas en Miro, tomando café con café. E non lle parece raro? Muller, eu tamén gañei unhas cazolas nas patacas fritas. Non é o mesmo, padre. Se un tío tan bruto como a San Pedro foi ao ceo, por que non van ir eses dous a Mallorca que está máis cerca? Se eu non digo que non poidan. Xa, pero do sorteo e andando eses dous polo medio... Exacto, porque esta vez había ser diferente. Voando, a Mallorca voa. Miro, que caladiño tiñas. Sí, non quería que ninguén o soubese. A xente, cando sabe que lees un libro, xa pensa que estás feito un idiota. O padre falaba desa viaxe a Mallorca. Ah, sí, claro. E vostede estará moi contento con esas cazarolas que lle tocaron, non? Sí. Esa viaxe tocoulle a Antón nun sorteo. Sí, no xampú rumboso. Precisamente acaba de falar co dono da fábrica. Imos a un hotel de luxo con piscina, Suzuki e todo iso. Que dá envexa, non? Veu o dono falar con vostede? Non, por teléfono. Esta pécora é capaz de pensar que todo é mentira, me cajo no butano. Non, pero xa é casualidade. Non é casualidade, é talento. Un sorteo así non lle toca a calquera. Por suposto. Digo que é casualidade, porque o dono de Xampú Rumboso e máis eu fomos compañeiros no seminario. Pero el, en vez de coidar almas, decidiu coidar do pelo. Coidaría do seu, porque do meu... Dame o seu número de teléfono, anda. O seu número, para que? Para falar con el. Voulle dicir que ti e máis eu somos amigos. Xa verás que ben vos tratan. Non se moleste. Vostede máis eu tampouco somos grandes amigos. Non é molestia, home. Así de paso, lembramos vellos tempos. Ah, sí. Xa lle dou logo, Agora teño que sair. Que? Liscou a fume de carozo. Iso quere dicir que agacha algo. Se cadra, pero que non me dé o teléfono dese señor tampouco proba nada, non? Ti es parvo. A quen se lle ocorre dicirlle a Nicanor que falaras co dono dos xampús? Foi por adornar ben a cousa. Rabiaban coa envexa. Es un pasmón. Agora que número lle damos? Calquera. O cura de letras aínda sabe, pero de números non ten nin idea. Oh, carallo.
Agora Nicanor quere falar co dono dos xampús para que lle confirme que a viaxe me tocou nun sorteo. Mira, eu poño os cartos para a viaxe e ti as ideas, non? Pois pensa. Nós temos que controlar o teléfono o que chame. Iso cae de caixón. Sí. Pero claro, non pode ser nin o teu número nin o meu. Eses coñeceos ben. Vai sacando a tarxeta e imos a unha axencia de viaxes. Xa, pero se non lle damos un teléfono a Nicanor, pode sospeitar Pois algo. con mercar un móvil todo resolto. É quen pon os cartos? Ti, eu xa poño as ideas. As ideas? Pasa, Eu poño as ideas. pasa. Isto non me parece ben, don Nicanor. Sospeitar así de Miro, precisamente cando lle está axudando a Antonciño. Bo, Antón non está deprimido. Xa o biches onte, nin sequera comeu. Comeu. O teu home subiulle de todo. Balbina, un sorteo e Antón polo medio. A cousa dá que pensar. Ademais, Rumboso nunca sortea nada. Sospeitar así dos demais tamén é pecado. Pois falamos cos señores e dos xampús rumbosos e saímos de dúbidas. Ai, o señor ese, pero non eran tan amigos. Eu non o coñezo de nada. Deberíalle dar vergoña, padre, andar contando mentiras coa excusa de descubrir os presuntos mentireiros. Os camiños do señor son infinitos. Agora, a ver se Miro ten ou non ten o teléfono do xampús rumboso. Dame a prensa, Tuto. Hoxe traen material de primeira para a súa filla. Non. Máis desgracias e catástrofes non, por favor. As máis heavies marquellas en vermello. Vermello sangue. Estupendo. Así poderei escoller a que quero para que me dé o infarto. Papá, unha bomba! Papá, un incendio! Papá, o armario está cheo de zombies! Hasta logo. Hasta loguiño, abogado. Un paquete de chicles. Toma, guapa. Gracias. Vale, hasta loguiño. Sí? Mira, cuñado. Sí, os fascículos xa están aquí. Pasa a recollelos cando queira. Vale, abur. Tecnoloxía punta. Ti ve lo que eu vexo? Un macarra presumindo de teléfono móvil. E ti? Eu vexo a solución aos nosos problemas telefónicos en gastar un can. A por el. Que Tuto, como vai o negocio, Home, se me pagase os 25 euros que me debes iría moito millor. Pois, sí, estás de sorte. Axúdame aquí, cuñado. Aquí hai 5 euros. E 30 céntimos. Pois gardaos para unha piruleta, vamos. Faltan 20 euros. 20. Este é o teléfono do dono dos xampús rumboso, cuñado. Para que o cura chame o seu amigo. E así quede convencido de que a viaxe a Mallorca nos tocou nun sorteo. É culicua. Sí, miñoca. Pero cando Nicanor empece a lembrar os vellos tempos no seminario, que? Iso non pasará, porque vai atender o teléfono o seu secretario persoal, é dicir, ti. Eu? Claro. Que ben. Aquí te o número, anótao. Cando chame Nicanor, dislle que o teu xefe está reunido. Con quen? Iso que importa? Ti dislle que o teu xefe non se pode poñer, pero que o da viaxe é todo certo, está? Claro, mona, ou pensas que son parvo? E non te separes do móvil pra nada. Nin pra... Pra nada. Veña, vamos que a estas horas seguro que Nicanor anda polo bar. Que? Como vai ese ánimo? Xa, menos mal que hai xente que me quere, como Miro, que me vai acompañar a Mallorca para sacarme da depresión. Tel o teléfono que che pedí, Miro? Teño, pero contra o vicio de pedir esta virtude de non dar. Dalle o número, cuñado. Gracias. É que o dono do xampú rumboso e máis eu somos amigos. Sí, xa me dixo Miro, pois nada, chámeo cando queira. Pero vai ser difícil dar con el, os homes de negocios non paran. Mire para min, o encrucillado, a sexta, os cromos de fútbol, case non teño tempo para descansar. Ben, e arriba ese ánimo, Sí, padre. Veña, cuñado, que este non tarda en chamar. Vou dar un paseillo e despois veño para comer, Sí, pero pouco. Lembra que estás deprimido. Vale. Mi madriña, o meu móvil. Oes, ti non verías por aí o meu teléfono novo? Pois non, pero... Tuto. Cos móviles hai que andar con moito ollo, Hai moito chourizo solto por aí.
Que, xefe? Vostede dos que non saben parar de traballar, eh? Non é por presumir, pero sí. Ribeiro. Me cago nas coliflores. O cura, pois sí que se deu presa en chamar. Diga. Hola, son o párroco de Santa Minia. Sí, xa sei, o famoso Nicanor. Sabe vostede como me chamo? Foi casualidade, como todos os gregos se chaman Nicanor. Pero con quen falo? Son o secretario persoal do señor ese o que está chamando vostede. Xa, poderíame poñer co seu xefe? Está reunido. Chúpate esa. Eu chamábao para comentarlle da viaxe esa que lle tocou a Antón Santos. Ai, sí, pobre Antón. Que deprimido está, non? Coñece vostede a Antón Santos? Sí, pero esta empresa é como se fose da familia, como a un cuñado. O xefe quere velo feliz e por iso lle deu a viaxe. Entendo. Ben, pois non o molesto máis, Nada máis. Agora que xa lle pillar o truco. Ata logo, perdoe. Antón, son eu. Xa falei con Nicanor. Fuches con Vicente? Eu con Vicente non fun a ningures. Falei con Nicanor, parvo, e tragou todo o conto. Estupendo. E non te separes do teléfono. Chao, mona. Voulle levar esta tortilla a Barreiro. Ti con tal de andar de paseo, trai que ya levo eu. Miro, non me quedaría o móvil aí dentro. Estás acusándome de roubar, chopelanas. Non, pero o millor esquecino no bar. Se no bar aparece un teléfono como o teu, non veñas dicindo que é o teu. É porque non... No teu quiosco hai un monte de xornais como o meu, e eu non cho reclamo. Voulle preguntar a Mónica. Últimas noticias. Os extraterrestres están invadindo a Terra. Os marcianos xa andan por todas partes. Mesmo hai ministros que proceden do espacio exterior. Papá, abre, que estou ensaiando. Papá. Papá. Chamas a min ou só estás anunciando unha catástrofe? Deixa, xa abro eu. Podes seguir cos tapóns. Non. Se paras de dicir barbaridades, quitos. E haberá que facer a ensalada. Pasa, Miro, pasa. Papá, a tortilla. Miro, cóbrasme agora? Sí, millor. Coa fama que tea de los abogados. Onde andará a miña carteira? Ois, Miro, ti que pensas facer cando cheguen os extraterrestres? Paula di que xa están aí á porta. Poñer máis mesas na terraza. Se son moitos non van caber no bar. Eses non veñan a beber Fanta, Miro. Pois non van facer gasto ningún, que queden na súa casa. Nas películas, os extraterrestres sempre collen os terrícolas máis intelixentes, así que anda con ollo, Seguro que veñen a por ti. Me cajo nos greros. Vou chamar a policía. Non o fagas. Hai centos de extraterrestres camuflados entre os policías. Dixo ela. Anda, cobra. Ti non serás un deles. Un que? Un marciano? Sí, que cho vai dicir? Sí, eu marcho, A cebola da tortilla é de regalo. Ala, ata logo. A cebola de regalo. Será para que os marcianos vexan o simpático que é. E ti, para de ensaiar e acaba de poñer a mesa. Últimas noticias. Centos de tortillas envelenadas crean o pánico na vila. Balbina. Hola. Hola, teño noticias sobre a viaxe. O xampú rumboso. Non dá premio ningún. Pois eu falei coa fábrica e confirmaron a versión de Miro. Será que este frasco é anterior ao sorteo? Será. Pois na fábrica todos saben que Antón está deprimido. Ata o director. Teu irmán debe ter algún amigo por ali. Se cadra fixo que o premio lle desen a él. Para axudalo. Balbina, con Miro e Antón sempre hai razóns para desconfiar. Eu mesmo neste caso teño algunhas, pero... Pero neste caso, quizáis deberíamos chamar ao señor do xampú para darlle as gracias. Sí. Mira, aquí te lo número. Chama desde o meu móvil, mentres eu compro o deterxente. Vale, xa espero,
Mónica, devólvelle este teléfono a Miro, queres? Deixouno antes na miña casa. Non sabía que Pereira comprara un móvil. Será para pedir socorro. Agora colleulle medo aos marcianos. Dille que iso era unha trola de Paula. Terei que esperar que saia de debaixo da cama. Está morto de medo. Hasta logo. Chao. O xefe non se pode poñer agora. Chame máis tarde. Eu só quería agradecerlle o que está facendo polo meu irmán tan desinteresadamente. Debeuse trabucar de números, señora. O meu xefe non fai nada desinteresadamente. Falo da viaxe a Mallorca, o premio do xampú rumboso. A viaxe do xampú rumboso? Un momento, que é vostede? Non importa, el non me coñece. Só déalle o recado ao seu xefe, sí? Adeus, e gracias. Balbina? Es Balbina? Teléfono novo, Igualiño que perdeu Tuto, non? Pero en teoría este móvil é do señor Pereira. Xa, pero na práctica pode ser o de Tuto. Se Balbina chamase a este teléfono dándolle as gracias ao director de Rumboso por regalarlle a Antón unha viaxe a Mallorca, ti que pensarías? Que os extraterrestres xa están aquí. Esquece os teus ensaios por un minuto. Vale, xa teño o papel controlado. Teño a proba agora, dentro de 20 minutos. Sí, a ver se cho dan antes de que nos marees a todos. O saír, dille a Tuto que entre, vale? Vale. Mónica. Balbina, teño algo que contarche. Eu tamén. É sobre ese sorteo. Xa o sabes, está todo clarísimo. Tardaches en caer da burra. Pois sí, pero agora xa sabemos que é un regalo do xampú. Antón non gañou ningún sorteo, nin sequera hai un sorteo. Iso é o de menos. Terá algún amigo nesa fábrica, alguén que o quere animar. Falei co dono por teléfono. Falarías cunha secretaria. Sí, debía ser. Unha secretaria? Pois a min atendeme un señor. Espere un momentiño. E ti como sabes con quen falei eu? Paula díxome que atopara o meu teléfono. Sí, estaba por aquí. Ai, xa empezaba a pensar que mo roubara alguén. Non irías moi desencamiñado. Moitas gracias, Mónica. Chama outra vez o número que vos deu Miro, a ver quen contesta agora. Ai, non sei a onde queres chegar, Mónica. O señor Ramiro Pereira? Sí, é aquí. Aquí ten. Asine aquí. Ben da xente de viaxes. Sí, moitas gracias. Chao. Chao. Deben ser os billetes de avión a Mallorca. Biches, como era todo certo. Sí, xa. E os billetes veñen a nome do señor Pereira cando foi Antón quen gañou o premio. Pediría que ellos enviasen aquí ao bar. Como el non está nunca na casa. Vostede que opina, padre? Eu son un home de fe, pero non tanta. Está ben. Vou chamar outra vez a xampú rumboso. E a ver se agora aprende a lección, Mónica? Sí? Hola, son a irmá de Antón Santos. Hola. E por que non di simplemente hola, son Balbina? É o dono da fábrica, sabe o meu nome. Ele é Antón de Bendeserín. Mire, queríalle agradecer persoalmente o ben que se está portando con Antón. Muller, se me queres agradecer algo, saca un pouco de xamón. Pois, se lle gusta, será un placer podelo convidar. Irei encantado, pero cando pecho o chiringuito. Que modesto. Chámalle chiringuito a esa cachofábrica que ten de xampús e de cosméticos. Voulle explicar onde queda o bar. Que me vas a explicar se paro aí a cada pouco? Como? Que ven polo suizo? Pero como Miro siga facendo café con tonas de patacas, vou empezar a ir á competencia. Tuto. Hola. Era broma o de cambiar de bar, O xamón tomámolo ás 8, non? Era o teléfono de Tuto. Pois daquela, o do sorteo era unha mangancha. Pero de onde sacaron Miro e Antón esta viaxe?
Eu teño unha idea aproximada. Non contestas? Non, o teléfono xa me leva dados moitos desgustos hoxe. A ver. Sí. Aquí o bar suizo me cajo no mundo. Miro, son eu. Deixa de dormir e atende. Hoxe van levar os billetes de avión ao bar. Que non nos descubra a Balbina. É Antón. Cree que eu son Miro. Xa os cobraron na túa conta, pero aínda che quedan 4 euros, Para comprarse ensaimadas a Balbina, chega e sobra. Será? E garda ben o teléfono de Tuto. Se cadra, ainda o podemos necesitar. Chao, que teño moito chollo. Así que foi Antón quen me levou o teléfono. Explícoche eu este enredo ou xa atascabos ti soiña? Está todo clarísimo, Mónica. Por eso dicía que Antón era como un cuñado. Eses dous van levar un bo escarmento, Tuto, déixame o teu móvil. É só para hoxe pola tarde, home. Ai, eu polo xamón que tedes no suizo. Hola, Pauliña. Que? Algunha noticia especialmente arrepiante estas últimas horas? Veño da proba. Non me deron o papel. Que teño que dicir? Que me alegro ou que o sinto? Era broma. É unha pena. Sí, seguro. Estarás feliz. Se penso que vou pasar a fin de semana sen bombas, sen asasinos, sen incendios. Pero tamén vin a ilusión que poñías ao preparar o papel. Non perda a esperanza. Non a perdo. Sábado e domingo teño que ensaiar intensamente. E logo? Porque o próximo lunes teño outra proba co director. Vou seguir estudiando. Ei, Pedro. Pedro, estás pálido, Que tes? Nin que vixes un fantasma. É o que me falta. Ver fantasmas, aparecidos, momias resucitadas. Ui, estás nas últimas, machiño. Tes que desconectar. Unha viaxe viñache ben. Xa. Mira para min, a Mallorca, como un marqués. Unha semana enteira de piscina, paseos en iate, caipiriña, e todo pola cara. E ti sabes como anima iso? Non. Que non se preocupe, señora Carme. Xa toparemos alguén que lle faga o traballo, Ale, ta logo. Pon algo de beber, irmanciña. Como non, Antonciño. Tes a Miro arriba, Debe estar facendo a maleta. Claro, viaxar a Mallorca. Non me apetece nadiña, co deprimido que estou. Claro que terei que esforzarme. Ai, sí, non podes desaproveitar un premio tan bo. Non, claro. En fin. Será trampulleiro. Vou seguir o consello de Antón. Marcho a fin de semana. Oi, tamén gañaches un sorteo. Sí, e o premio é unha filla que está emperrada en anunciar matanzas e catástrofes. Deronlle o papel? Desgraciadamente non. Ten que seguir ensaiando. Emigro a casa de turismo. Dille a señora Carme que me reserve un cuarto tranquilo. Pareceme unha idea estupenda. Así tamén me podes facer ali un favorciño. Se está na miña man... Está. Será maravilloso viajar hasta Mallorca. Sigo diciendo... Pra decías cantos calzóns levo? 2 serán moitos. Os que che peten, cuñado. O meu plan saiu de maravilla, Esta vez fixeno todo ben, Convencín a Balbina de que estabas deprimido e convencín a Nicanor de que gañara a viaxe nun sorteo. E agora queresme convencer a min de que imos a Mallorca gracias a ti, xa. Gracias a min e aos meus cartos. Vale, non imos discutir por iso. Xa verás que hotelazo, Cuartos con jacuzzi, vistas ao mar. Eu quero con cacahuetes, pelados. Vale, sí, home, sí. Coidado con ese móvil, que é o teléfono de Xampú Rumboso. Aquí Rumboso, diga. Moi ben. Estamos de sorte, Pimpín. Que pasa? Este non é o teléfono de Xampú Rumboso. Pero mira ti que dis. Precisamente están chamando da fábrica para dicirnos que nos van dar un premio moito millor. Que premio nin que gaita, Miro, colga ese teléfono, Como vou colgar? Se estou falando cunha señorita moi amable. Trae pra cá. Sí, diga. Como que é a patrocinadora da viaxe a Mallorca? E vostede como sabe o da viaxe? Que como sei? Por que ia pagar esa excursión cos meus cartos, mona? E se a pagou eu, son a patrocinadora, ou non?
Balbina, pero... Sí, Antonciño. Escoite, cando me van dar o meu regalo? Agora mesmo, Miriño. Balbina, traballas en Xampú Rumboso? Creo que agora ven iso de Balbina, todo ten unha explicación. Balbina, Balbina, todo ten unha explicación. Será maravilloso escoitala. Chin, chin, chin. Ti es parvo, separaste do móvil de Tuto en algún momento? Deixei a Pedro un cachiño. Era cuestión de vida ou morte. Ía nos invadir os murcianos. A culpa de todo foi túa, Lampantín. Carallo. Bos días. Balbina, xa está aquí a máquina lavalouza. Para onde vai isto, guapas? Por aquí, por aquí. Este xamón está como para darlle o premio Nobel. Pois agora che saco tamén algo de queixo. E o raro é que con este cheiriño non aparezan por aquí Miro e Antón. Ui, eses dous creo que están hoxe moi ocupados. Eu fíxeno todo ben, Se chegas facer peor, métenos na cadea, pasmón. Gracias ás túas ideas. Mira que viaxe fixemos do bar á aldea. Se coidase o teléfono de Tuto, pasmón. Pasmón ti, que nin sequera usa Xampú Rumboso. Vai por aí. Vaya fin de semana imos pasar. Como príncipes. Balbina foi moi amable convidándonos. Alguén ten que vixiar que traballen eses dous elementos. Sí, a ver se desta vez aprenden e cambian. Mellor que non cambien nunca. Así podemos vir para vixialos. Vamos, tunantes, menos falar e máis traballar. Sí, agora mesmo. E vou empezar pola mala erva. Pero, que faz, que gallo? Cortar, minhoca, a mala erva primeiro. Para, cuñado, Non corras, para, peor. quieto. Non me Ven acá, minhoca. Ai, cuñado, para, quieto. Pero para, serás animal.